moi boas amigos e amigas do canal Family in the House. Family in the House, que non nos quede outro remedio. Outro día preguntei ao meu primo José, que vive en Madrid, que es un hacker de los buenos. Si queredes saber o que es un hacker de los buenos, ya me lo tenéis que preguntar e yo os lo explico. ¿Para qué? ¿Qué me dixo? Mira, Paula, si ti queres, bueno, él me dijo, si tú quieres triunfar en el YouTube, hay tres cosas que son imprescindibles, que venden muchísimo, y son el sexo, los gatitos y el unboxing. Y dije, joder, que eu un deses tres temas controlo a perfección, que son unha máquina nese tema. Entonces tentei buscar os gatos, porque teño dous, pero como gatos marchan e van a súa bola, vale? Entonces dixen, pois que queda, o meu sexo non está o chichi pa farolillos, pois unboxing. E que é o unboxing? O unboxing é abrir unha caixa, normalmente con un produto bo, pero un produto bo pois de alta tecnoloxía, ir mirando as características para que así a xente vexa pois se lle gusta, se non lle gusta, se ilusione tamén, porque ver como un abre un regalo ou algo que lle acaba de chegar, pois como é moi ilusionante, de acordo? Pois, sin máis, vamos a empezar con este unboxing de hoxe. Acabame de chegar dun comercio onde pedín o packaging, para que non entenda, é o empaquetado ben bastante ben de carallo. E abre este o. Bueno, está ben, mira, abriuse. Isto é la solapa del sobre, vale? E aquí, a ver que encontramos, bueno, ben empaquetado, papel de burbulliñas, papel de burbulliñas, papel de burbulliñas, non se ve nada, verdad? Pero así sí, papel de burbulliñas, quito varias vueltas de papel de burbulliñas, e aquí tedes o papel de burbulliñas. Mira como está la mira, descoita. Oh, que prazer, verdad? Xa vos gustaría. Pois aquí vemos un obxecto de alta necesidade nestes tempos, non? Que corremos, que é unha lata de conservas, pero non é unha lata de conservas calquera, carallo, que é de pulpo, que é bastante máis caro que outras latas de conservas, vale? Vemos aquí que os ingredientes están ben escritos para que nos poida ler, porque eu sin gafas xa che dixo que non. Entonces isto está escrito un poquito a mala hostia para as que somos previciosas, pois non. Veñen ben escrito, pulpo que pon, pulpo polvo. Mira, ao final falo dos dous temas ao mesmo tempo, Vale. Pulpo en aceite de oliva. Ven nunha caixiña negra que é moi aparente, unha caixiña negra que non sei por qué, pero as cousas que veñen en caixiña negra ti xa dis, isto ten que ser bo, porque o que pon blanco pois xa é da marca blanca, pero isto negro pois ten que ser do grume, non? Pensas ti? Bueno, vamos entonces a ver que máis. Abrimos as solapiñas, eu sinto, para quen isto non lle guste, pero un boxing é, si, é solapa por solapa. Sacamos e que ven dentro a lata dura, de latón, debe ser, supoño eu, por eso se chama lata, dura, así con a data de caducidade, ben escritiña aquí, e trae unhas pequeñas rugosidades polos lados, que non sei para que sirve, será para que non se che escorra, por exemplo, non? E tamén ten un aparatiño, que isto sí que é novedade, porque eu ben me acordo eu, naqueles anos, que, bueno, non son tan bella, pero algo xa vou cumplindo, onde non había este trevelliño de abre fácil, esta pestañiña que trae aquí, que había que andar aí cunha coitela abrindo as latas, co peligroso que era eso, non? Porque isto non ten nada de peligro, se supón que eu collo isto, que lle dou por abaixo,
Sí, e agora, a ver se o vedes. A ver, me poño aquí para ver se vedes. Aí está. Que tiro para atrás sin ningún... Uah! Me cago en... Un momentiño, que isto non é nada peligroso, pois, hostias. Un momentiño... E unha pan aquí con un cachiño de servilleta e seguimos, non? Con o noso unboxing de hoxe, que é o unboxing da lata de polvo. Entonces, sigo abrindo a puta lata de polvo, perdón. E, bueno, veñen cachiños pequenos, pero aquí están, en aceite, era o que poñía por fora. Entonces, home, a mí me parece que, como produto, pois non se diferencia moito doutros, non? Pero, bueno, a ver se podedes ver aquí. Aí vai todo o aceite por fora, a cociña, mi madre. Aquí ven o pulpo, e despois, nada, eu creo que o que temos que facer, a min pareceme, que non ten máis cousa, mira, estou limpiando aceite, que non sei o que me caeu, que non ten máis historia que poñelo nun plato, quentalo un pouco e comelo, ou comelo frío, como vos queirades. Pero non me dixades que non é unha latiña ben fermosa e que non viña todo ben empaquetadinho, vale? E ata aquí o noso unboxing de hoxe, a lata de polvo.